Pois, sobre todo, unha experiencia nova, é unha actividade que eu creo que moito deles nunca fixeron. Además de aportarlle conocimento sobre o medio, eu creo que foi unha experiencia moi chula. Creo que tamén lles axuda a traballar en equipo, entre compañeiros. Bueno, gracias a vos aprenderon un pouco o tema das mareas. Pensamos que onde hai ola é onde está o perigo, entón ahora saben que non é así, que o perigo está polos laterais. Sí, moi necesario. Eu creo que é fundamental. De feito, este ano xa trouxemos os 4 grupos, que son todos os que temos. Me gustaría volver a poder traer para o ano que ven. Aprendín cousas, sobre todo algunha das olas, da marea xa tiña algo máis. E sobre todo quitei unha espiniña que tiña do sur, que nunca fixéramos o tal, e tiñamos moita gana de practicar. É verdade que se pasa moi divertido. Sí, pero teño que reconocer que é un deporte exigente. Houve un momento en que me cansei e tuve que parar. Despois tamén me gustou moito ver os eles na auga, ver como se manejaban, como se axudaban uns a outros, como, bueno, pois que respetáronse o medio, ama respetáronse entre eles. Eu creo que hoxe que eles que viron que non é tan peligroso como tal, que pode resultar ao mesmo tempo divertida, lúdica, pero inicialmente cando yo propuxen era de medo, porque lles parecía que íbamos ir para o medio do mar e que os iban a deixar ali. Además, como lle falaste do tema dos diferentes animales que podrían ter, xa algún entrou en paranoia que se encontraba a faneca, se o peixe non sei que. O que pasa que, ao final, creo que se olvidaron dos aspectos esos todos do medo e pasaron ben. Eu pensei que tiña máis conocimiento do que o mar, o surf, e sorprendeu-me ver que non. Sí, como non íbamos a notar. Quedarían todo o día aquí, creo. O grupo que veo antes, vamos, mima, xa hoxe estaban todos, profe, podemos volver? A verdade é que prácticamente se apuntaron todos. Houve unha reacción positiva. Bueno, entón, vémonos ano próximo. Eu creo que sí. Eu, por mí, sí. Eu tamén, se tivese, eu repito. Fenomenal, moito ben.